¿Qué tal? ¿Cómo están? Bienvenidos a un nuevo debate con carácter municipal. Ya saben que en esta mesa tratamos... os asuntos que están máis de actualidade na nosa cidade, no noso Concello, cos representantes dos catro grupos da Corporación. Os imos centrar este debate nos servizos que están externalizados, é dicir, que son prestados por empresas contratadas polo Concello. Hai unha serie de servizos que nos últimos tempos están a causar máis controversia, así que sobre eles imos intentar profundizar ata onde nos dea o tempo. Antes de nada, presentamos presentolle os convidados de hoxe na mesa por parte do Goberno de Compostela Aberta acompañanos a Concelleira de Políticas Sociais Concha Fernández Concha, benvida, moi boas Moi boas tardes Está tamén Rubén Cela voceiro do BNG unha vez máis Rubén, benvido, moi boas Moi boas E por este lado temos a Alejandro Sánchez Brunete, concelleiro do PP. Alejandro, benvido, ben moi boas. Gracias, boas. E acompáñanos tamén unha vez máis Paco Reyes, voceiro do PSOE. Paco, benvido, moi boas. Moitas grazas, moi boas, Silvia. Pois imos intentar adentrarnos neses, neses servizos, como dicía, que causan máis controversia ou máis polémica entre a oposición e o goberno, servizos que están a ser prestados por empresas externas, xa saben que levamos falado moito por un lado da hora e do guindastre que está nun proceso de municipalización, de feito este asunto vai ser levado finalmente o pleno deste mes de maio, o pleno ordinario. Comezaremos por ese asunto, pero tamén a ver se podemos avanzar e tocar algúns outros servizos, como son os centros socioculturais, que podemos repasar dando algúnas claves. Os centros socioculturais levan máis dun ano sen En contrato, está listo un novo concurso, pero a mesma vez o Goberno tamén anunciaba que denunciaba ante a Fiscalía certas irregularidades en contratos anteriores, algo que causou un certo malestar na oposición que consideraron que era unha cortina de fume para desviar un pouco a atención por ese ano sen contrato. Por outra banda, tamén falamos do servizo de axuda no fogar a persoas dependentes que tamén está a ter certos problemas. Acabase de prorrogar o contrato coa empresa que presta este servizo que valoriza unha empresa que xa anunciara que non quería continuar con este servizo. Ademais, hai certos eh, problemas, certas queixas, tanto de usuarios como de traballadores, e tamén había un problema coas horas asignadas pola xunta para prestar este servizo que non se chegaron a cubrir. Imos comezar polo servizo da hora eh, do guindastre. É certo que no último debate to adicamos todo o tempo a, este, a esta cuestión cocal, a ver se podemos avanzar cara a outros temas, pero creo que, que tamén hai ganas de, de falar deste asunto. Comezamos, Concha, se lle parece, por este tema de, da municipalización. Parece que na oposición non o ven aínda nada claro o, o proceso. Vostedes, dende o goberno, decidiron leválo a este pleno ordinario do mes de maio, como dicíamos. Bueno, eh, tiñamos lo que levar. Creemos que é o ámbito no que se pode falar de unha maneira máis pública máis clara sobre a posición que cada ten, quen ten en este proceso, que obviamente é un proceso longo e que arranca de unha sentenza de 2015 que anula a concesión da hora ao Eugindastre, a empresa setexa Park, porque non se fixo ben o proceso de licitación, un proceso de licitación que se inicia no 2011 polo bipartito PSOE-BNG e que é asinado no 2012 polo Partido Popular. Cando hai esta sentenza de outubro de 2015, bueno, anúlase esa concesión, esa contrata de servicio e hai un informe da asesoría jurídica do Concello no que se interpreta que non hai ninguna obriga de que se retrotraigan actuacións ou que esta concesión se axudique a empresa que quedou segunda. Entonces pódese adoptar, o modelo de xestión que o goberno actual estime conveniente. De acordo, co compromiso expresado no noso programa e co convencemento de que os servizos públicos teñen que ser de xestión pública directa, porque son máis garantistas, máis eficientes, e económicamente, con maior rendimento e eficiencia para o Concello, Iniciase o proceso de municipalización, no que participa unha comisión técnica que vai avanzando en ese proceso. Ten recabados á altura de hoxe casi 30 informes técnicos, xurídicos, económicos e administrativos, para ter garantía de que estamos facendo ben o proceso. Obviamente, os informes son contradictorios en algúns dos aspectos. Obviamente, o proceso de municipalización, que é un proceso esencial na recuperación eso, do control da prestación de servizos eh, públicos, pois consta, conta cun constreñimento administrativo explícito e marcado polo goberno do Estado a través da lei de racionalización das administracións públicas, lei Montoro, ou na adenda 5 dos actuais orzamentos. Nos non temos dúbida de que pois, a nosa aposta é eh, política é firme de que temos que recuperar os servizos, contamos con informes da asesoría xurídica que nos dicen que é posible facelo, E bueno, si se introduce en xaneiro de 2017 un elemento adicional que é que unha das empresas do Aldo Grupo de Vendes que quedara de segunda no proceso de licitación de 2015 pois presenta un incidente de aclaración da execución da sentencia de 2015. Faino 15 meses despois de que tuveramos a sentencia unha vez iniciado o proceso de municipalización. Obviamente, o Concello automáticamente eh, lle entrega ao xuzgado onde está presentado ese incidente toda a información que se lle requiere, que se lle require como corresponde e non pode ser de outra maneira. Obviamente, se si en algún momento pois, o xuzgado toma algún tipo de decisión, pois, sencillamente o Concello, o Goberno, garantirá, como noutros casos, que se cumpla a sentencia. Pero, aparte, que nos corresponda a nos que mm, iniciar o proceso, ter clara a vontade política e o compromiso de ir adiante con todas as garantías xurídicas e administrativas, pois levámolo á exposición pública donde nos corresponde aos representantes municipais, que é o pleno da corporación, para o seu debate e aprobación inicial. Tamén incorporando bueno, pois a modificación do xeto social de Tuxa que poda asumir a xestión e prestación do servicio. Despois deste debate inicial, onde todo o mundo conozca como está a situación e as posicións que cada quen ten a favor deste proceso, pois hai unha aprobación inicial, unha exposición pública e ainda volve a Eh, aprobación definitiva. Si polo medio temos alguá comunicación judicial, pois pues ante atenderémolala como non pode ser de outra maneira. Non vexo cuál é o problema para que non podamos falalo donde corresponde, no pleno da corporación. Uh -huh. E mentras, pois bueno, son os pasos que levamos dados e adiantados, se si non temos sentenza en contra, pois non estaremos na situación de sin contrato actual e de inseguridade actual. Ben, pois, como explicaba a Concha, o goberno de Compostela Aberta decidiu seguir adiante con ese proceso e cada vez a sensación que, que nos dá é que cada vez por parte da oposición hai menos apoio a esa municipalización, pero imos deixar que non no lo explique cada un. Alejandro. Bueno, vamos a ver este es un proceso eh, que nace viciado por, por dos factores en primer lugar por una negligencia del actual gobierno municipal de Compostela Berta. y digo una negligencia porque en otoño del año 2015 efectivamente eh, recaí, se dicta una sentencia definitiva que anula la anterioridad de adjudicación por cierto concha por causas absolutamente ajenas al consejo. no es que lo diga yo lo dice tu compañero sean duros yo sé que en el gobierno municipal tenéis sensibilidades distintas pero no deberías desautorizar a un compañero bueno pues eh, recae una sentencia eh, que anula la de adjudicación y lo que hace el gobierno de Compostela Berta es meter esa sentencia en un cajón y no abordar el asunto durante año y pico. Y ahora el asunto le estalla judicialmente en la cara. Y el segundo motivo por el cual este es un proceso, una iniciativa viciada, es porque es una iniciativa que responde más a un antojo ideológico eh, pues que a una necesidad constatada. Nosotros, como Grupo Popular, eh, no nos negamos a un proceso de municipalización. Atendemos única y exclusivamente a lo que dice la ley. ¿Qué es lo que dice la ley? Que se puede... Bueno, yo a veces caigo en la trampa de hablar de municipalización. En realidad el servicio en estos momentos ya está municipalizado, que es de titularidad municipal, pero se puede prestar el servicio de propia mano por gestión directa siempre y cuando se acredite que la prestación de propia mano por los funcionarios públicos o por los empleados públicos o por el ayuntamiento es más favorable al interés general que la prestación confiada a una empresa privada especializada. Y eso, como creo que ya tenemos comentado, hay que demostrarlo documentalmente y hay que razonarlo. Entonces, para eso lo que se hace es constituir una comisión técnica. Que que tiene que elaborar pues una memoria justificativa. ¿Qué sucede? Que nosotros entendemos que esa memoria justificativa eh, no está completa y entendemos además bueno, pues que de los datos que ya figuran en esa incompleta memoria justificativa, ya de esos datos se puede deducir. Oye, pues que las ventajas pueden ser es decir, mucho menores eh, que los, que los eh, perjuicios o que los riesgos, eh, que son altísimos. Por lo tanto, no vemos que el proceso esté, esté maduro. Eh, hay que recordar que no hay eh, ni un solo funcionario municipal que esté avalando el proceso tal y como ha ido conformando el proceso con Postela Bertal por lo tanto eh, creo que nos podemos la meter asesoría jurídica, no la, la asesoría no jurídica consello, en ¿no? su último dictamen ha dicho jurídica. que no es prudente tomar decisiones que puedan resultar irreversibles esto es la propia eh, sí, sí, de eh, no dirección de la asesoría ni, jurídica, ¿eh? jurídica que está bueno, conformada pues, por un profesional pues, de reconocido prestigio pero también es cierto que es una persona pues, de la propia confianza del grupo de gobierno porque son ellos quienes lo han traído al ayuntamiento de Santiago ese mismo profesional eh, dice claramente y literalmente que no es prudente en estos momentos seguir dando pasos porque eso puede generar lógicamente unos prejuicios al tomar decisiones irreversibles y decisiones que todavía pueden complicar muchísimo más el proceso. Por lo tanto, yo creo que en este momento lo que corresponde es, eh, como se suele decir en términos eh, de taurinos, parar, mandar y templar, ¿no? y repensar las cosas eh, fríamente y no atender, ya digo, a caprichos, a caprichos ideológicos. Eh, de todos modos, yo tengo que decir que eh, tengo la sensación de que el alcalde de Santiago, en el fondo, en su foro interno, teme su propia municipalización. A mí me da la sensación de que el alcalde no tiene interés en seguir adelante con la municipalización. ¿Qué sucede? Que él ha prometido la municipalización como idea mítica durante la campaña electoral y durante estos últimos meses. Y entonces ahora, claro, le cuesta dar marcha atrás. Y me da la sensación de que en el fondo lo que está deseando es que alguien, sea un juez, sea la ley de presupuestos generales del Estado, sean los grupos de la oposición en el Pleno, que alguien frene la municipalización para decir yo lo intenté y me frenaron los demás. pero me parece que nos movemos digamos, en ese escenario de, de cierta farsa. Ben, pois Paco pronunciábase tamén esta mañá sobre, sobre o asunto Cale para vostede o principal problema? Non sei se está de acordo co, co que acaba de decir Alejandro ou Cales son as súas ideas? Non vexo varios problemas. Non? O primeiro que hai que decir é que o Partido Socialista, en ese sentido, non, non nos importa manifestar o noso prexuizo non? en favor da, da xestión directa dos servizos públicos. Primeiro porque pensamos que en moitos casos pode ser máis eficiente esa xestión directa e, por outra banda, porque pensamos que así se garante mellor o acceso de todos e de todas a prestación de esos servizos públicos. Non? Por lo tanto, sí que temos un prexuizo pero é certo que, obviamente, Ese prexuizo se ten como marca lei, se ten que demostrar esa eficiencia con números en riba da mesa. Non? Por lo tanto, o que chegamos eh, a, esta, a esta situación chegamos a un momento no que se fala dun proceso largo de 15 meses, é unha responsabilidade exclusiva neste caso do goberno de Compostela Aberta, que foran 15 meses. Efectivamente, atopámonos con unha sentenza, unha sentenza que pues, se cumpriu da maneira que se cumpriu, é dicir, se executou como se executou e agora xurden as dúbidas de que se estivo verdadeiramente ben executada ou non. O tema, gustaría aclarar algunhas cuestións que, que se teñan dito. Non? Primeiro, a empresa non tarda 15 meses en presentar o tema. Si, aquí o teño precisamente... Pero, pero, en febrero del 2016 Non, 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 perdón, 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 estric... perdón. o 6 de outubro, poucos días despois da sentenza, en febrero, presenta en 2015, 6 de outubro de 2015, presenta precisamente una, un escrito recordando o goberno o acordo vinculante para a sentenza o 20 de novembro de 2015, sen ter recibido ningún tipo de resposta o primeiro escrito, volve novamente a presentálo. En febreiro, efectivamente, de 2016, presenta un recurso de reposición o que non ten resposta ninguna. Por lo tanto, a empresa sí que o ten presentado. Isto a nos valenos no sentido de que o goberno estaba o tanto das intencións da empresa dual. Isto é unha evidencia. Segundo que se tendito e que nós temos que recitar é que eh, a sentencia forma parte dunhas irregularidades no proceso de licitación. Ben, iso é manifestamente falso. É dicir, hai un proceso cunha mesa de contratación que fai unha xudicación e unha empresa que incumpre, unha vez é a xudicataria, porque presenta as mellores ofertas, incumpre claramente os pregos, minte descaradamente a administración con respecto concretamente o que é a parcela onde se teñen que eh, depositar tanto as grúas como os, os coches retirados e polo tanto en base a ese incumprimento, eh, polo que un xuí dice, vostedes non poden desenvolver a prestación deste deste servizo". Ben. Dito dito todo isto, pois a nos sorprendenos cando se fala dos informes, non? Porque claro, hoxe concha falámanos de 30 informes, eh Marta Lois, hai 15 días, falaba de 26, o alcalde durante todos estes días falaba de 20, o que sei que de ser unha cousa moi clara é, os únicos informes a favor non da municipalización, senón da maneira na que Compostela Berta quere facer a municipalización, porque hai varias maneiras de facelas e de ter ese servicio directo, pero Compostela Berta entende que soamente unha maneira que é a súa. Ben, pois o único que, o único que firma e que está de acordo con iso e que o soporta é o asesor xurídico do alcalde, nomeado a dedo polo alcalde. Porque asesoría xudídica, asesoría xudídica, non, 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 perdón, non, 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 queres que isto non, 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 estou niso. Polo tanto, hai un asesor xurídico nomeado a dedo polo alcalde, pagado por todos, pero nomeado a dedo polo alcalde e que asesor exclusivamente ao alcalde e a xunta de goberno, non a corporación. Todos os funcionarios independentes, habilitados nacionais, funcionarios, xefes de servizo, de personal, por exemplo, todos eles teñen uns informes contrarios á forma de municipalización que pretende establecer Compostela aberta. Por lo tanto, isto é o primeiro que hai que decir e o segundo é que estar en desacordo ca maneira na que Compostela aberta quere facer a municipalización non quere decir estar en contra da municipalización, nin dos servizos públicos. Simplemente disentir dunha maneira concreta que ademais está chea de erros en todo o proceso. Seguinte, E, home, a gustaría gustaríame aclarar que o alcalde acusou os membros da oposición de favorecer intereses privados, incluso dixo espúreos. Claro, que diga iso que en unha empresa que o xoe di que non pode prestar o servizo e asigna a prestación do servizo sen contrato durante 15 meses con cinco prórrogas, e como non ten contrato, e por reconhecemento extraficial de crédito, esa empresa non pago canon, como di por certo o no informe de intervención, non pago canon no Concello, polo tanto o Concello deixa de percibir uns ingresos que poderían gastar noutras cousas para os veciños e as veciñas, claro, que quen tome esa decisión e diga os demais que teñen intereses espúrios, a verdade é que parece un tanto grosero incluso. ¿no? Claro do isto, A mí tamén hai unha cuestión que sorpréndeme un pouco, non? É dicir, cando Compostela Aberta dá leccións aos grupos da oposición con respecto á municipalización, á querencia polo servicio público, a mí sorpréndeme porque nos dá leccións co contrato da hora, pero, por exemplo, para a xestión dos orzamentos participativos que poderían facer funcionarios de Economía e Facenda do Concello, resulta que contrata a dedo a xestión dese programa alguén. Contrata a dedo alguén cando resulta que teñen que facer os encontros en vivo, que o poderían facer perfectamente con funcionarios do Concello, contratan a dedo a alguén para que faga ese traballo. Cando se trata de estudos e informes de todo tipo, un día veremos aquí con todo listado, resulta que contratan sempre a alguén para que os faga cando temos uns funcionarios extraordinariamente capacitados e competentes. Cando topamos incluso contratos como o mantemento das redes sociais, se contrata sempre a alguén. Por lo tanto, sorprende ese afán privatizador a través de contratos a dedo e, por outra banda, esas leccións que se intenta darnos con respecto a esta, a esta cuestión. Entraremos máis tarde con todo o tema que fai referencia o que nos entendemos que foi unha falta de transparencia ao longo de todo este proceso, pero si sí quere dicir dúas cousas. Que vai significar a municipalización tale como a plantea Compostela Berta para os veciños e veciñas de Santiago. Bueno, o primeiro, porque o que vai a pleno, é o que se vai a aprobar, porque o que pon un incremento das tasas do 5,5%. Así é o que vai a pleno. E se se aproba, se vai a aprobar iso. Ese incremento de tasas do 5,5%. E despois, algo que non o poñen, eh, digamos, claramente negro sobre branco, pero que claramente se desprende da memoria justificativa, é que, claro, como se van eliminando as prazas de aparcamento de... Eh, Castrón Douro, de, de Carreira Conde, de Montero Ríos, esas prazas se teñen que abrir noutros sitios. Por lo tanto, non so que nos estamos temendo é un proceso de implantar ahora no barrio de Fontiñas para poder compensar todas as prazas que se van a eliminar do ensanche. Por lo tanto, eso, é que poñelo, eso é que poñelo en riba da mesa, porque esa vai ser a realidade. non Por lo tanto, decir que existen outras posibilidades, como a que plantexou o Partido Socialista, simplemente que se estudiara no proceso a posibilidad de dunha hora na que non se cobrara na que se fixera a rotación das prazas como por exemplo e implantou o Partido Socialista en Ferro, despues a continuou o Partido Popular a Gora Marea ou por exemplo o Bloque Nacionalista en Pontevedra uh -huh. Ben, pois imos con Rubén porque ademais son o alcalde estaba especialmente molesto con, con vostede pola súa postura con respecto a este asunto en roda sí. de prensa, así o manifesto Xa somos dous, mira, é curioso Silvia eu a primeira vez, vos seis anos no Concello que vexo que hai un portavoz dun grupo municipal que solicita unha xunta de portavoces e non se fai. Queiro non me eso non me pasou nin co Partido eh, Popular. Ainda estamos esperando. A semana próxima té dela parapreno, non? Sí, Ordinaria. Vale, Ordinaria, por favor, do Digo, a primeira vez, nin nin con con de Roa non? Eu creo que un exemplo de transparencia, de participación, de respeto aos grupos de oposición, eh, vamos moi interesante. non Unha cousa é predicar un concello con paredes de vidrio e outra que parece que debe ser un pouco máis complicado é aplicala. Non? Dito iso, eh, claro, eh, o Bloco Nacionalista Galego está clarísimamente a favor dunha xestión directa do servicio eh, da hora do guindastre dese pues vale e de, eh, de, de, cal... claro, claro, de calquera claro, como vou explicar dese e de calquera e de, calquera outra mira, entre outras cousas porque se o BNG non votar a favor eh, disto no Consello de Administración de Tusa sin estar de acordo ca memoria que era unha auténtica chapuza pero incluso non estando de acordo ca memoria explicitando que é rostiña nos dixemos, mira, vamos a votar a favor por convicción ideolóxica de que isto é mellor e sin ningún problema. E votamos a favor ali, votamos a favor do pleno, facilitamos na comisión técnica que isto se poida volver a elevar eh, a pleno. E ¿no? estamos a favor pues, por unha comisión moi simple, ¿no? porque a historia demostra que polo feito de externalizar ou de privatizar un servicio público, nin tes unha xestión nin máis eficiente, nin máis eficaz, nin necesariamente máis económica, e que pola contra, o que ten demostrado a de experiencia, é que en moitos casos pues, son eh, un caldo de cultivo perfecto para corrutelas, para corrupción e para moitísimas ineficiencias. Non? Ben, dito iso, claro, eh, o que hai que facer as cousas, ben, non estamos a favor de remunicipalizar ese servicio e outros, pero unha cousa seria, complexa e hai que facela ben e con rigor. Cal é o problema deste proceso? Bueno, pois que eh, eu creo que se meteu a pata en varias cousas, algunha importante. Claro, eh, contabas a película a mitade, non? En setembro, non en outubro, en setembro de 2015 hai unha sentencia que o querí para que a xente que nos poida entender é que a empresa que gañou, Setesa Parques, mentiu, mentiu e cando teña que ofertar unha parcela de 3.000 metros cuadrados para meter os coches que retira o guindastre non cumplía con ese requisito. Eso denuncia a empresa que quedou segunda, Doal e o xoide dá razón a Doal. E entón o suiz, o que lleve o Concello de Santiago Perdón, disculpa Non, non se pues, interrumpim, pues... concha Que o que fai o suiz? Declara nulo ese contrato Dille ao Concello Esa empresa non pode seguir ni un día máis gestionando ese servicio E o que debería facer o Concello Desde o noso punto de vista Estaba claro Era retrotraer o proceso A mesa de contratación Excluir a esa empresa que incrumple iso E volver, volver a facer eh, unha asudicación Ben, se o Concello non o tiña claro, eu isto teño discutido con membros do Goberno, se non o tiña claro, o que tiña que facer naquel momento era pedir unha aclaración de sentencia. Señor Suiz, mire, eu quero cumplir a súa sentencia, pero non teño claro como hai que cumplilo. Explíqueme, quere que retrotrae a mesa de tal, quere que lle asudique a seguinte, como quere que se cute. En vez de iso, que o que fai o Goberno de Compostela aberta? Despois de que lle digo o Suiz que esa empresa non pode seguir ni un día máis, Prorroga cinco veces esa empresa. Isto en setembro de 2015, oxe, esta empresa sigue prestando ese servicio, por certo, sin contrato, por suposto. Claro, hai unha segunda empresa que, como comentaban os compañeiros, ata en tres ocasións se pon en contacto co concello, incluso con un recurso de reposición. De, nunca no, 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 se responde. Nunca se eh, responde. Afirmas eso, concello? sin responder, concha. Está, Oye, grábase, supone... Afírmalo. Eu digo que, que no. La asesoría jurídica yo... responde. No. no ven, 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 una... ven. Y si no sería una. La asesoría jurídica era... estaba externalizada, sí. ¿verdad? En no, aquel no, no. Hay un director no me... es jurídica hay que sos... público. Estamos hablando ¿Eh? de tiendas para abarcar. Por favor, 15, 15, 20, por favor. 20, Mira, ¿qué fa... que, vale. que falo fallo? Supone, eh? ¿no? Cuando se responda a recursos de la administración. Debería. Asesoría jurídica. Es una cuestión que responda a un concejillo, no a un ayuntamiento. Hay que estar enriba dos asuntos. Debería. Debería. En momento para responder. Debe acabar. Concha, por favor. Da igual. No, non non Vale. xa vale, o digo, non responde. Non responderon. E se quere concha que trae aquí a sí, día sí. resposta. Vou eu responder xa agora. Vale? Non, pero dí, no, dí, no, non, dí, no non responderon. Cal é a cuestión? Claro, a empresa, despois de que en tres comunicacións co concello pedindo tal, non o ten ni siquiera resposta, acaba volvendo indo ao E señor Suiz, mire, usted ditou sentencia, pero no concello de Santiago se pasan polo forro a súa sentencia. E entón o señor Suiz dixes, oiga, que pasa aquí, señores de Santiago? Quero que cada 15 días me estén dicindo que están avanzando para aquí, responsabilizo directamente o señor alcalde o que pase a partir de agora, e desde principio do ano fixo requerimentos ao Concello de Santiago. Cal é o problema, Silvia? Mi a mí o que me, máis me molesta de todo isto. Cal é o problema? Bueno, pois pues, o problema é que agora hai unha empresa que lle reclama ao Concello 600.000 euros, máis de 600.000 euros por lucro cesante. É dicir, que o Concello lle abone máis de 600.000 euros por ese contrato que non lle asudicou e que agora non vai poder asudicar. Que fai o Concello? O Concello dillo ao señor Suiz, señor Suiz, mire, por favor, eh, eu pensaba que o estaba facendo ben, pero se usted di que estou facendo mal, en vez de facerme pagar ese 600.000 euros de multa, nos preferimos que nos diga que lle sudiquemos este contrato á empresa dual. É dicir, o que está dicindo o Concello, señor Suiz, é, eh, por favor, Se si fixemos as cousas mal, díganos que lle este servicio a Dual, é dicir que non se vai a remunicipalizar No caso de que o SUIF opte por dar esa concesión polos anos que sexa a empresa Dual. Entón, que vamos a facer esta semana? Bueno, pois pues esta semana vamos a ir, a un, vamos a ir un pleno... Si, si, si. Home, claro, só só faltarían con luces de E vale. entón, eu vou adiantar, vou adiantar o que vai a pasar. Mire, esta semana Si, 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 meu vais a probar. Xacho digo, vais a probar, concha. Vais a probar. Aproba, no no pleno inicial. E composta aberta non vai a convocar o pleno definitivo. Vale? Seguramente, polo menos non ao mes, desde logo non o mes de mm, caso o período de alegacións. E o que é moi probable, e o que é moi probable que casualmente unha cousa mm, totalmente imprevisible e ca sorpresiva e que vai haber un suiz que lle acaba xudicando a unha empresa Una. privada e ao final, e ao final non se vai a remunicipalizar nada. Pero sabes, vale. o, sabes o máis triste? Atenderemos a sí. sentencia, pero, ¿sabes? non será porque ¿sabes? non puxéramos sabes, sabes, sabes un máis, político e sí. os sí, informes sí. A, a ver, ¿sabes? rematamos sabes, con sabes, sabes, para, no, sabes, sabes, sabes que é o máis triste? O máis triste é que é probable que non se acabe remunicipalizando, pero non por Montoro non polo informe da interventora, non polo informe do secretario, non polo informe da tal, ni non polo suiz, sino que non se vai acabar remunicipalizando porque Compostela Aberta no seu momento non executou esa sentencia. Si en setembro de 2015 se executara esa sentencia, se procedera a mm, a, a seguinte, con maior valoración, o 100% do personal, é mentira o que se dixo aquí que se ponía en perigo, o 100% do personal teria que estar sorrogado na nova contrata e con postela aberta teria un ano e pico para facer todo o proceso de remunicipalización sin a espada de de que un suiz tumba agora todo por non executar a sentencia de setembro de 2005. Entón, bueno, pues, ben, iremos á esa aprobación inicial e esperaremos sentados a ver cando é o pleno de aprobación eh, definitiva. Eu, todo o resto, xa excuso entrar nel. É o único que digo é que é unha cuestión eh, moi importante, moi seria, e hai que facela ben. O que non podes facer unha cousa que o día seguinte eh, se absolutamente tumbable. Que o que fai o director da asesoría xurídica? Con moi bo criterio, por certo. Con moi bo criterio. Di, oiga, se si vamos a ter aquí unha sentencia do suiz pasado mañá, Non no será, non será máis razonable, de non será máis no. razonable parar isto, esperar a ver que nos di esa sentencia, se si temos que pagar ese 600.000 euros, se si temos que volver a xudicar a doal antes de facer algo que sexa dificilmente reversible. Que sentido ten esa aprobación que vamos facer esta semana en pleno se si non tes a capacidade o mes de seguinte de ir a aprobación do pleno definitivo? Ou vai ir con aberta o mes seguinte da aprobación inicial, como debería, se si non hai eh, alegacións... Sí? Claro. No, no, habéis ¿Sí? puesto en el papel que non. No, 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 sí, o, o mes seguinte si non hay legación, son definitivos. Meses, no seguintes meses, temos mes plenos ordinarios cada mes. Vale, si sí. No mes en que teñamos resolto sí. o periodo Mas a si se oubera, o Ou se sí. alguna sentencia, sí. Pues resolveríamos, sí. claro. Si non hai legación, no seguinte sí. período Vai a aprobación no definitiva. Bueno, pues, pues negativa, eh, eh, o sea, no, sí, como sí, tal, pero, sí. pero non esperáis sí. a la sentencia, sí, entonces. Silvia sí, bien. sí, bien. No sí a la sí, sentencia. Sí, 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 que sí, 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 vou no, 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 Eu quedome con esto, esto xa me quedo po pleno. Quero dicir, quedome con esto, porque se si é así, oye. Nos Eh, eu non digo nada, non, non, o no, no, no. que non me co que dixo concha. Que temos o meses planeados, o mes ordinario o que tiñamos disposición, pues está. que teñamos disposición pública un mes, non non haber alegacións ou moitas pasos. O mes no pleno ordinario, ah, bueno, mes pues se estaba indo, ben. Ben, pois deixar que kontinamente responda un pouco porque o que poida, o que Hai moitos asuntos. Resulta-me curioso varias cousas. Bueno, primeiro, alegróme de compartir o interese e a vontade ideolóxica de ter idea de que os servicios municipais se deben prestar directamente e municipalmente. O señor Brunete non comparte, sempre si alega que é ideolóxico. Si o señor no son, Brunete si no debe evidente, ter intereses no. de outro tipo. Non, non, agora te vou explicar os intereses. Os nosos son ideolóxicos. Os nosos efectivamente son ideolóxicos. Da idea de que os servizos públicos deben se prestar desde o público con todas as garantías públicas. Obviamente, respecto do rendabilidade económica é obvio que é un servizo que é rendible. Todos os servizos externalizados contemplan que ten que haber un beneficio empresarial para quen o presta. Entón, prestalo directamente, pois xa é un aforro. En este caso, bueno, non é un servizo de grande complexidade, é un servizo, bueno, ben saben, é, que recauda diñeiro por a utilización de guindastre ou por a utilización de aparcamento. Despois, dito os informes todos que temos, vale? E algúns, efectivamente, de un tipo e de outro. Todos os que os fain os técnicos municipais e ben problema importante teñen que ver, sobre todo, ca subrogación do persoal, vale? Eh? Que, pois, Opa. efectivamente, unha parte, como é a normativa, actual que está feita explícitamente para que se fagan contratacións de servicios externalizadas, a remunicipalización e a xestión directa dos servicios é conflictiva. Sí, é conflictiva sí, sí. normativamente sí, e é interpretativo sempre, sí. tamén, pois obviamente, no xurídico Eso o no. tema, o sea que, bueno, temos de todo. E ver a decir que é chapuceiro, que non se fixo ben ou non se fixo con rigor, veñen a decir ustedes que fixeron as licitación que anula un xuiz. Que no, anula a licitación, no, no, da empresa claro. Non no, licitación no, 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 Contratación nula. Non exixe retrotraer actuacións nin que pase á seguinte empresa. Nula. Si sí que o fixemos nas escolas infantiles que estábamos de volta e pasou o mismo. Con unha empresa que era do este mismo grupo, Grupo Vendes, acórdanse? Que é o grupo, o de Doal, Grupo Vendes, o que estaba en aquel momento implicado en todo o lío da trama Pokémon. Bueno, e que ustedes, pois, ora, veñan, vexan con tan criterio, eh? non de que estes señores se dirixiron ao Concello, non selle respondeu. Hombre, por favor, respondeu selle porque a asesoría xurídica o secretario municipal dixo que nulo era nulo, que non era necesario ou preceptivo tal como era a sentencia retrotraer actuacións, como si se fixo en escolas infantiles, do mismo momento, desde aquel mismo momento. Desde aí é que iniciamos o proceso de como podemos facer para facernos co control e a xestión pública. Obviamente, pois había que cambiar desde o uso social, de tuxa hasta iniciar todo este procedemento, facerse con todos os informes de carácter económico, de carácter técnico, crear a comisión técnica para facer o seguimento, eso toma tempo, e toma tempo sobre todo para facelo con máximas garantías e non volver a encontrarnos cunha anulación eh, do procedemento vale? Teño que decir que hasta o Estado recurre procesos de municipalización que a ustedes lle parecen moi ben, o de Valladolid, sencillamente porque leva o Partido Popular ou algún outro de que leva pois, o BNG. Non? Pero estas sentencias son favorables. Incluso recurrindo o Estado ou incluso tendo a venda de orzamentos, dice que, ou perdón, tendo un recurso da empresa que presta o servizo, si a justiza dice que se poden seguir dando pasos que se poden dar pasos, e hai que facelo, e o que facemos nos no pleno, aparte de facelo explícito, é que todo o mundo comprenda que é o que traemos entre as mans, poida esco escoitar as posicións, as reservas de cada quen, pois estamos dando pasos. E se hai sentencia, cumpliremola como todas. É curioso que usted fale de que ten costos para o Concello de hasta 600.000 cando no, foi un pleno no, como no, no, eu non no que, que tibera costos de 600.000 600. porque estou convencido que non van facer pagar os vale. 600.000 o que estou convencido é si que no van es... obligar a seguir a empresa doal claro, Bueno, pois se a sigue non terá costo E se si Sá... non o sigue, Sá, outra pero vez pero nos o, iniciamos Partindo da unidade da primeira adjudicación Iniciamos un novo modelo de xestión É que isto se pudo facer en 2015 En 2015 Bueno, tomen os tempos Falta, falta tempo si para esto, todas as asesorías Venga, que ir avanzando Venga. Que vai arrematando concha, que vale. temos que continuar Dito isto, sino... vou falar de quen dirixa a asesoría xurídica Tamén saberán que eso foi un dos servicios que remunicipalizamos E que actualmente leva a dirección da asesoría xurídica un director de área Vale, un director de área que está previsto nas leis de administracións locales e grandes capitalidades como é Santiago, grandes cidades, perdón, e capitalidades como Santiago, caiga directores e directoras de área que nomean os gobernos, efectivamente. Eso sí, non nomeamos a calquera que nos parece. Ten que cumplir unhos requerimentos. Funcionarios do máximo nivel, habilitados do Estado, que é o que é o director de área deste Concello, é director da asesoría xurídica. É que desde que está aquí, pois recuperamos ese servicio para o control directo. E é o que fai o informe, que reserva, obviamente, de cumplir unha sentencia, non poderia ser bueno, de outra maneira, cumplimos calque moitas, calque para que demos pasos políticos e técnicos no procedimento de remunicipalización. O político é o pleno, Vamos a pleno, ¿verdad? Y aí vamos a falar políticamente Correcto. de como entendemos que debe ser a prestación do servicio. E que posición ocupamos respecto de cada cuestión. E técnicos son os casi 30 informes que temos e que nos indican que si sí é posible, con todas as conflictividades, dificultades ou mesmo contradicións nada máis. Non sei qual é o medo ou cuáles son os cambios de posición. Non vexo máis. E de ustedes depende. Voume tamén eu moito máis tranquila, tranquila porque comprometen a que vamos a aprovalo, E son pasos no, que seguro, levamos seguro, adiante. seguro. Pois pues está. Y, e, e o, o problema que logo non o problema, que, que no, o problema non é ese. o 12 problema non é ese. É que se vai aprobar inicialmente pero non se vai aprobar definitivamente. Bueno, ese vai ser o problema. Pois pues non será porque non pusemos no sobre a mesa sí, toda a vontade e todos os informes. Claro, Ven, no. será porque hai unha sentencia judicial que dice que non se pode facer. Bueno, pois pues, se si é así, no. acatármola sen dencia. Sería si no? sería evitable si se se sí. aplicara a sentencia en sí. 2015. Ben, continuamos porque Alejandro tamén quería responder a unha alusión de de Concha claro, es e que a ver se no simos si, abreviando para poder Eh, adicar unos minutos o final a otros servicios sí, ¿Se, se, se podemos sí, al, mar, ...al margen de la alusión también quería comentar o pedirle a Concha que en algún momento eh, durante estas semanas nos aclaren o nos expliquen o nos concreten ¿Sí? cuáles son las ventajas de este concreto proceso de municipalización porque yo estoy abierto a apoyar la municipalización Hombre. si se demuestra si me permites que es mejor que la gestión confiada a una empresa especializada pero sería bueno que tú nos explicaras cuáles son las ventajas por porque no lo hemos eh. no lo hemos escuchado ¿no? y, y la verdad es que además leyendo el informe de, de intervención y otros informes no, no vemos que en este proceso que vosotros habéis constituido eh, no vemos ninguna ventaja clara. Pero aludía la, la, en fin, la señora Fernández, lo mismo que el alcalde de Santiago, a la defensa de lo público. Mire, yo eh, que he seguido más o menos la actualidad política municipal, pues desde hace muchos años no recuerdo prácticamente a ningún gobierno que haya sido o que haya beneficiado a determinadas empresas con la misma intensidad con la que lo hace el gobierno de Compostela Berta. Por ejemplo, respecto a este contrato de gestión de la hora, es el, el sistema de la hora está confiado, ha estado confiado en los últimos veintitantos años a una, a una determinada empresa privada o a varias empresas privadas, y resulta que ha sido un gobierno, que es el de Compostela Berta, el que le ha exonerado a una empresa de pagarle al ayuntamiento un canon de trescientos y pico mil euros. Yo mismo, cuando fui concejal de tráfico, firmé esa exigencia. Fue Rubén el que me advirtió que nos dijo, oye, que deben 300.000 euros de canon. Yo firmé ese requerimiento y estos señores le condonan esa cantidad a la empresa. Y estos son los defensores de lo público, en fin. Bien, pues hemos con Paco. A ver si podemos ir puntualizando sí, sí. que a cada uno llegue um, explícitamente por decir, porque es cierto que ya estamos entrando también en cuestiones que ya falamos en no otro debate. e eh, a ver se si dedicamos uns minutiños despois a, a outras cuestións. Ainda que Paco, eu teño que dicilo porque sempre me chama a atención con súas carpetas que nos trae. Bueno, imos eh, clarificar algunhas cuestións. No, con respecto ao que fai referencia a asesoría xurídica, é certo que <coughs> a lei de, o título D da Lei de Bases de Resime Local plantexe que para grandes cidades e capitais efectivamente existe unha asesoría xurídica, como tamén di que ten que existir un Tribunal Económico Administrativo que foi aprobado a súa Constitución nun pleno, hai xa un ano e aínda non se cumpriu ou por exemplo, a segregación da contabilidade das funcións de intervención que tampouco se ten establecido, non? Por lo tanto, ese é o primeiro. Segundo, eu volvo a decir o mesmo. O asesor xurídico é asesor xurídico do alcalde. E foi nomeado a dedo porque nintan sequera se convocou un concurso. Eu non lembro que se convocara ningún concurso, incluso para a libre designación é que convocaron concurso e non se convocou. E ademais é os únicos informes que apoian a forma de municipalización que quere Compostela Aberta que, insisto, non é a única a única maneira da xestión directa dos Servizos do Redo de do Indastre non é exclusivamente como quere Compostela Aberta. Iso é o primeiro. Segundo, o que sí ten razón concha é unha cousa. Efectivamente, o marco normativo é tremendamente limitativo para estes procesos por dúas cousas. Primeiro, pola Lei Montoro, é unha verdade, e por outra banda pola Directiva comunitaria que se chama de Concesións precisamente que é claramente de inspiración neoliberal e moi limitativa deste de tipo de procesos. Eso é certo, pero eso non é interpretativo, o tema da subrogación do personal, porque eu aquí teño a referencia da Sentencia do Tribunal Supremo 5039-2015, que claramente di que a oferta de emprego público deberá de cuaxes limitacións da legislación orzamentaria, é dicir, da legislación orzamentaria dos orzamentos 2014, 2013, 2014, 2015, 2016, e agora... Os de 2017 que é como tamén ven Por lo tanto é unha cousa que efectivamente Eso sí que ten ese, ese plantexamento O seguinte que me gustaría plantexar Fai referencia ao tema de Valladolid Porque eu penso que as cousas é que decílas ben O único que existe é un auto Non é sentencia, hai tres recursos Contra a municipalización que se fixo No Concello de Valladolid proceso, Están seguindo o sí, sí, proceso, verdad? Perdoa, perdoa E un deles, o que di, o auto É que non esperando. suspende cautelarmente claro. o proceso Cousa que en Zaragoza sí o suiz en Zaragoza, diante do mesmo problema, neste caso, para a central de chamadas do 010, decide que se suspenda o, o procedimento. Pero aquí non deixo que adiante, o único que di é non suspendo cautelarmente. Imos ver cal vai ser a sentenza, a sentenza final. Despois, temos un serio problema, dende o noso punto de vista, clarísimamente, con respecto á calidade desta memoria justificativa que é o que se pretende que se aprobe no pleno porque claro, cando un le e vou ler simplemente dous dos das conclusións neste caso do informe de intervención o primeiro di a situación de sostenibilidade financeira que é unha das exixencias da lei das propostas presentadas pola memoria aos efectos establecidos no artigo da, da lei de bases non se pode informar de maior sostenibilidade das propostas presentadas. Primeiro punto. Segundo punto que di. Non consta expresamente a avaliación dos modelos de xestión alternativa tal e como exixe a lei de bases de régime local. Por lo tanto, o que dixemos todos os grupos municipais presentes na comisión que tiña que aprobar esta memoria é o que agora está respaldando, neste caso, o informe de intervención. A memoria non está suficientemente traballada para ser levada a un pleno e tomar unha decisión sobre la municipalización. E o seguinte que a mín gustaríame eh, señalar é que, claro, que cando se fala de municipalización, de xestión directa, a mín gustaríame que se aclarara de que estamos falando. Un exemplo, teo, municipalización, máis ben, xestión directa da aula. Pero resulta que o Concello asume a xestión directa, porque ten que ser un servizo público, pero lle encarga, privatiza, a xestión comercial, é dicir, a facturación e o cobro a viacua. A espine del fin lle contrata a xistencia técnica da depuradora, lle encarga unha empresa privada a limpeza do sanamento e encarga un laboratorio externo o control da agua. Entón, a miña pregunta é, desta de municipalización e a xestión directa da augenteo si todo volveu a estar privatizado o día seguinte. Claro, de que estamos falando de verdade? Ben, pois pues hai que dar esa, esa reflexión de, de Paco. Eh, avanzamos rapidinho, non sei Rubén e eh, Concha, se vos queda algo que puntualizar sobre este tema. Eu só unha cousa, eu creo que nun, nun debate deste tipo, que aparte ten unha complexidade tamén técnica uh -huh. importante, eu creo que coincido neso con Conche, un debate político de fondo, uh -huh. e despois ten unha parte técnica, xurídica, eh, que é complicada incluso para un debate eh, destas características. Eh, ante, Bumetín, ante, o... ante, a, ante este tipo de cousas, bueno, hai un remedio moi sano que é o tempo. ¿vale? Entón, eu creo que o tempo, e segundo Concha, pues, vai a ser relativamente pouco, un mes, dous meses, eh, dará ou quitará razóns dará o que tará razón. Entón, eh, oxalá que eu este totalmente atrabucado e poida volver a esta mesa a decir que dentro de dous meses está remunicipalizado eh, o servicio da hora do guindaste. xalá que me equivoque e o suiz non lle dé un tirón de orellas este goberno, que o suiz non diga que isto tía que estar feito antes e agora lle dá a empresa dual, e xalá que por culpa de non aplicar a sentencia en setembro de 2015, pois poidamos remunicipalizar ese servicio. xalá que digo, eu eh, defendo abertamente a remunicipalización de servicios, gustaría meter unha hora e un guindastre eh, 100%, 100, 100, 100 público, no sí, sí, sí. No, o que ides ter é eh, ocasión vos de traelo a unha aprobación definitiva, porque esta, que se vai aprobar esta semana, non vale para nada. Entón, aprobación... imprescindible para Por suposto, a claro. aprobación definitiva aprobación definitiva e veremos. E dentro de dous ou tres meses pois pues, nos volves a chamar aquí un debate e falamos con, con coñecemento de de causa, ¿no? Imos estar falando debate tras debate desta de municipalización. A ver en que acaba Porque a cousa Porque efectivamente concha. é o campo de xogo máis esencial no que nos estamos movendo respecto do que queremos facer Uhum. prestación de servizos públicos, vale? Si sí, houve facilidade para facer as externalizacións, están aquí partidos que participaron en todo ese proceso. Eso se fixose como se que fixo porque non paran de vir sentencias por justamente mal malfacer, por un motivo ou por outro motivo, pero bueno, é máis fácil facelo así. Por que? Porque hai importantes beneficios económicos. Está á vista de todo o mundo. Entón, señor Brunete, ventaxas, mire, económicamente é máis eficiente, sin dúda, aforramos o beneficio empresarial, eso xa de partida. E despois, recaudamos no directamente. No no, vale, no, bueno, así. recaudase directamente. E neste caso, volvo a decir que non é a complexidade de outros servicios dos que poderemos falar despois. Non, non, é servicio de poñer unha monedinha ou Pero varias monedinhas a na hora e non quindaste. porque sí, porque sí, porque sí, porque sí, porque porque Eh, que eso bueno. que pod pois pues, mira, económicamente si só é cuestión de poñer máis Sempre pode ser compensado e rendible, vale? Para que vexan no tema no, no, do rendemento económico, non económico. Non, no, como ti non si as pos, as, problema, as, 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 as como calquera cidadán. Pues, a, donde vai, a donde vai, e se si vai ese, a prestar unha mellor calidade de servizo ou a capitalizar servizos máis básicos sí, do Concello, fundamental. O que pasa que as non diferencian en función posible. da renda, sabes? Despois, de tal xeito que paga máis paga, o paga máis ou paga menos o máis humilde. Sigo a mismo, sí. socialmente ten máis ventaxas. Escoitaron os traballadores e traballadoras, non? Do concello decir bueno, sería, que sempre é unha boa noticia, sempre era unha boa noticia, bueno, pois pues que se prestara de, a, a servizo desde unha empresa pública, porque a empresa pública obviamente ten outras condicións sociolaborais e garantías para os traballadores e traballadoras e tamén para a incorporación daqueles que teñen máis dificultades de acceso. E técnicamente creo que tamén pode ser exemplificante para simplificar que hai técnicos municipales persoal público, eh, que fai unha xestión máis eh, eficiente, máis adecuada dos servicios públicos. Técnicamente tamén temos que demostrar que o podemos facer mellor, eh, que empresas externalizadas. Hombre, Paco, pois efectivamente hai que facela non como queremos Compostela aberta, tócanos a nosa responsabilidade, claro que sí. E apostamos Moito máis favorable para os veciños E complicacións que aquí reconocemos Pero obviamente, facémola nos E eh, asumimos a responsabilidades E aquí estamos dando a cara e a daremos no pleno Correspóndenos a nos Claro que si, sí. non a imos a facer Efectivamente como a farías ti Vale? Ou no, como, como a faría Rubén Claro, a faría a faría otro otro claro que si sí. sí. vale. Como por certo, a sigue facendo a, a María neste momento ben, xa ben Xa ben Porque estará feito, tamén nos herdámolo o, o previo a licitación E o previo contrato podíamos ter no, no, heredado no, no, sin externalización no, no. Claro. de servizos E se si está feito continuarás, Ellos que sucedan aquí Se si se municipaliza tamén continuarán de con De unha maneira completamente diferente, faiban. concha bueno, Sem claro, que paguen pola hora as vexinas e as fora, Bueno, sempre desda claro. fora sen que paguen, vale, vale. aquí van a pagar máis Se vei eh, mellor Aqui van pagar máis <laughs> E, eh, bueno, na idea de que xa viste tamén que técnicamente, mesmo xudicialmente, hai posicións distintas, en Zaragoza suspéndese cautelarmente, uh -huh. en Valladolid non, pois non, a decisión que adoptamos cando decidimos eleválo a pleno é que non suspendemos cautelarmente a iniciativa política. Vale, que iniciamos hai tempo. E iso é o que es, vai a un pleno. É o que decía Rubén. Bueno, nos estamos, somos responsables políticos, non somos asesores técnicos. Facía a broma que, bueno, é brunete, pero, bueno, no o xurídico temos de todo. Caso, outra vez, de Zaragoza que suspende cautelarmente, caso de Valladolid que non se suspende. Nos temos claro, efectivamente, cual é a nosa posición de impulsar o proceso políticamente, ponélo a vista de toda la ciudadanía y e, técnicamente, pues, hacelo con mayor número de informes posibles y e con mayor seguridad, porque, obviamente, sobre que diga aquí, nadie tiene más interés. que nos, en que xurídicamente este ben asentado e economicamente, e logo do tiempo Rubén a mí xa me gustaría, pero mira pau porque remas, pau porque non remas porque se si ahora pedimos tiempo, tiempo dícesenos 50 veces que é que levamos 15 meses hombre, esperando que é que van, vai pasando o tiempo e non se toman pasos estamos ganando o tempo estamos ganando o tempo non íbamos a esperado claro breve Paco porque si, sí, si, sí, moi breve é ler o informe do asesor jurídico do alcalde. nos vai a ler o informe entero. Non, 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 non. a prudencia, de di. a prudencia de de aconsella non tomar ninguna decisión que se es irreversible perante a expectativa dunha imediata resolución judicial no incidente de execución. Iso é o que di o asesor jurídico do alcalde que toman a decisión en contra desta de informe. Eh? Paco, o que fan? jurídico do sí, do é o director da asesoría no, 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 do no, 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 no de Santiago no, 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 Non, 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 non presta por lei, Concha, el non presta asesoría xurídica a ninguén máis que o alcalde e a xunta de Goberno. A ninguén máis Junta de por goberno, lei. Hombre, pois pues, a ninguén máis por lei. De Santiago, o... De o asesor xurídico do Concello de Santiago é o secretario xeral do Concello do Pleno. Ben, imos pechar xa este bueno, tema porque se non que... estamos sempre falando desta municipalización, é verdade que seguiremos falando eh porque quedan sempre moitas dúbidas e o proceso vai evolucionando, así que veremos ao final se a cousa queda como pensa Rubén ou como pensa calquera do dos que están aquí na na mesa. Faltan no, faltanos moi pouquiño tempo, así que como anunciábamos outros, eh, outros servizos que tamén causan certa polémica, certas críticas da oposición cara ao goberno, facemos unha valoración xeral para ir rematando sobre que opina cada un, cada grupo, sobre como se estiona con postela aberta certos servizos. Neste caso falábamos dos centros socioculturais que estiveron máis dun anos en contrato E anunciaba o goberno que denunciaba tamén irregularidades en contratos anteriores, como dicía a oposición falaba dunha cortina de fume e tamén temos o servizo de axuda no fogar a persoas dependentes que ven de ser prorrogado. Así que unha valoración xeral por parte de todos e deixo e despois concha que peche vostede contestando un pouquinho a, a exposición de, de cada un. Alejandro. A ver, eh, respetar la, as normas da contratación pública é moi importante eh, por dous motivos. Eh, Primeiro, porque iso é es reconocer o direito que teñen todas as empresas a obtener un contrato e a obtener, por lo tanto, unha carga de trabajo en igualdade de condiciones. E, en segundo lugar, porque se si se respetan as normas da contratación pública, se fomenta a competencia e se consigue que o precio que pague o Ayuntamiento por a prestación dun servicio sea el menor posible y la calidad sea la mayor posible, por lo tanto es muy importante respetar como digo las normas de contratación pública, y esas normas pues no se están respetando en los últimos tiempos, vemos pues para empezar que hay, es decir, ya por defecto inercialmente muchísimos contratos que se prorrogan sin valorar si procede o no procede esa prórroga, vemos que hay muchísimos contratos, es decir, concedidos y otorgados eh, a dedo, ¿eh? y después vemos que hay también muchísimos servicios públicos cuyos contratos están vencidos y son servicios que están en el aire. El de la hora pues, es uno de ellos, pero podemos hablar por ejemplo del contrato de transporte urbano o podemos hablar por ejemplo pues eso del contrato de centros socioculturales. Es decir, eh, como saben, bueno, pues, los, los telespectadores, pues Santiago tiene una red importante de centros socioculturales, son creo que 44 centros, eh, el mantenimiento y la dinamización de esos centros se confía pues, de hace, desde hace muchos años a una empresa privada, ese contrato venció, pues de hace ya más de un año y en estos momentos hay una empresa que sigue realizando ese, ese, ese servicio, pues simplemente, pues por la cara. ¿no? Y esto, claro, esto supone una pérdida de oportunidad para el Concejo, Bueno, pues para eh, poder, digamos, contratar el servicio en unas mejores condiciones. poner un ejemplo que entiende todo el mundo. Todos tenemos contratado, por ejemplo, pues el seguro del coche. Oye, es decir, si a ti las condiciones del seguro del coche no te convencen, o sabes que puedes obtener unas condiciones mejor, eh, mejores, a la menor oportunidad contratas con una nueva compañía de seguros. Esto no lo hace el ayuntamiento de Santiago, y esto lo, evidentemente eh, conlleva un perjuicio para el interés general. Un caso aparte es el ya el caso del servicio de ayuda en el hogar, el, el, lo que ha sucedido con el servicio de ayuda en el hogar es sangrante. Ese es un servicio pues muy delicado, muy necesario para muchas personas que tienen problemas de autonomía personal y resulta que en un momento dado el año pasado pues la Junta de Galicia le dice al Consejo de Santiago: oye, estoy dispuesto a daros más dinero al Consejo de Santiago para que prestéis ese servicio. El Consejo de Santiago lo que tenía que haber hecho en ese momento es contratar con otra empresa, formular. Un... Fragmentación no, de no, contrato, no, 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 eso no es así. Informe de es, contratación es, e intervención. Es, es, eso, eso no es así. Brunete, eso no es a así. tu compañera pidió velo. Y en todo, en todo, y te en todo en caso, INM, bien, en todo caso, en todo caso, si el contrato actual, si el contrato actual, Concha, no era capaz de absorber claro. esa financiación claro. extraordinaria de la Junta de Galicia, lo que no, no puede. se puede hacer es prorrogar el contrato actual por qué lo veis prorrogado. Sí, Esa es la cuestión. En esto pues sería muy bueno que respondieras. 15 meses estuviste y no, sin no, contrato. Pero perdona, pero sin a ver, concha, en una sociedad democrática uno tiene que dar respuestas de su mandato, sí. no remontes sí. a lo que sucedió ni en los sí. tiempos sí. del gobierno bipartito ni en los tiempos del PP. Tú tienes que explicar por qué en estos momentos hay personas dependientes que podrían ser atendidas con cargo a los servicios sociales públicos y gracias a una ayuda económica extraordinaria de la Junta de Galicia no, y no son no atendidos. No hay ayuda extraordinaria de la Junta. No, de Galicia. hay un de horas, pero Reconoce concha, horas concha, que pero vamos a ver concha, pero No hay ayudas extraordinarias. Responde a una ninguna, cuestión, re, porque personas. habéis prorrogado un contrato con una empresa que además es una, una empresa que no quería seguir prestando el servicio. O sea, la empresa no tiene interés en prestar el servicio. El contrato vigente es un contrato que no permite prestarle el servicio a más gente. Y Entonces, con postela Berta, no, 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 eso no es así. Ese contrato está vencido. Es una cuestión vuestra. Es Tú lo has prorrogado. Pero, pero, pero la prórroga no es obligada, valor. concha por no. dios. entonces tendré, te tendréis que responder. prevista. No ten... Pero bueno, en fin. Ben, imos que, que nos quedan poucos minutos tamén coñecer a opinión de Paco sobre esa xestión deses servizos que están uh -huh. externalizados Brunete ten a vantaxe de que fala moi rápido, dalle tempo de dicir moitas cousas, así que, Paco, imos co, con, vostede, a ver se nos dá tempo. Vale, moitas gracias. Bueno, o primero que hai que decir é que esta é a gran asignatura pendente da maior parte das administracións, goberne con postela aberta ou goberno que goberne. É dicir, a xestión das subcontratas é unha asignatura pendente. Moitas as administracións pensan que simplemente subcontratando o servizo xa está todo feito e non lembran que a responsabilidade sigue sendo da propia administración. Decir, un dos principais problemas é establecer uns verdadeiros servizos co recursos necesarios para o control e inspección dos servizos e, polo tanto, a levanza de eh, estas subcontratas. Por lo tanto, o que lle pasa a eh, Compostela Aberta no sentido de non controlar o desenvolvemento, a calidad, etc., etc., dos servizos, lle pasa moitas administracións. Outra cousa é que isto sí que xa é unha característica moi propia de Compostela Aberta. E é certo, é dicir, a prestación de servizos en contra. Guindastre e hora. As pistas de padel. Transporte público. Centros socioculturais. Durante un ano, pero todo isto, ademais, falamos de meses e de un ano e pico, eh? en moitas delas e agora efectivamente a prórroga dos servizos de axuda ao fogar cando efectivamente Se coñecía exactamente cando toma posición de goberno, neste caso a Compostela Berta, sabe perfectamente cando vai rematar o contrato de axuda ao fogar. O sabe perfectamente. E sabe que ten tempo de sobras para poder preparar os pregos. E ademais sabe perfectamente tamén que ata tres veces, unha delas en setembro de 2016, en novembro de 2016 e en marzo de 2017, a empresa comunica por escrito que non quere seguir prestando servizo. E, sin embargo, chegamos ao final, que vai ser agora, o 31 de, de maio, chegamos ao final do contrato, non están os pregos, non está convocado o novo concurso e, polo tanto, imos ter unha prórroga. Unha prórroga de oito meses. É dicir, que vai chegar ata dezembro. Eu quero dicir unha cousa nos chegamos a un acordo cando foi o tema dos orzamentos que se faría o necesario as modificacións orzamentarias que foran necesarias para que non, non houbera lista de agarda xa neste 2017 pero o prorrogar un contrato e prorrogar que as mesmas limitacións que non permiten aproveitar, que é o máximo que podíamos esa... Pero, ampliar claro, o contrato, eh? non se pode aproveitar esas horas de máis que propón a Xunta de Galicia e polo tanto que a prórroga do contrato vai ser imposible reducir a lista de Garda, que sí, neste momento tá, son datos pues da propia da do propio goberno 123 persoas que son no. 123 familias. Foron bueno, bueno, os vosos datos. Bueno, Foron os vosos datos, E bueno, ¿no? ademais tamén, tamén hai que decir unha cousa, nese sentido é que eh, eu penso que dentro dese de control está o control do cumprimento da legislación laboral. É dicir, se está incumprindo o convenio dos traballadores de Valoriza e o Concello ten algo que decir. De e o Concello diversos. ten algo que decir. Non, non, eh, no, no, e, e, no, no de claro, expedientes. Do expedientes, de perdón, de perdón, perdón, perdón. que o, de o, que tiña, concha, e que o que tiña que ser o 80% do persoal fixo non pasa do 60%, polo tanto, un cumprimento grave do propio contrato. E non escoitei ao goberno de Compostela Aberta dicir nin esto en favor dos traballadores de Valverde. Hombre, por favor, Iso é serio. Iso é serio e requiere unha sensibilidade maior por parte do goberno. Ben, temos que ir rematando, Rubén. Sí, vamos a ver. Eu creo que son dos servicios que noutro contexto xurídico, un pouco entroncando co que falábamos antes, Servicios públicos de primera necesidade Que eu creo que deberían estar prestados Directamente pola administración eh, Pública e non por empresas no? eh, Dito iso eh, Tema dos centros socioculturais A ver, o que voto en falta Sobre todo é eh, previsión no? Este contrato rematou en marzo do ano pasado Non seis meses antes de que rematara eh, Dixemos o goberno Ollo, isto remata en marzo Este é un procedimento lento Porque máis de un millón de euros o contrato O mesmo curso eh, outros máis dun millón de euros o contrato, hai que publicálo no Diario de Comunidades Europeas, e, bueno, a experiencia di que no Concello de Santiago son mínimo 4 meses. Non? Então, 6 meses antes de que acabar o contrato, dixemos, ollo estade atentos, que en marzo remata, e este non é prorrogable, non se pode prorrogar, pois xa están agotadas as prórrogas. Bueno, a nosa sorpresa que non se licitaba. Ia pasando o tema, pasando o tema, non se licitaba. A partir de marzo, pois mantivo sin contrato entonces o final estás dando máis dun millón de euros a unha empresa sin ningún tipo de soporte eh legal, cousa eh pues que non deberá ser, así vamos a deixalo aí, ¿no? non, deberá ser eh así, non. Pero amigo, o que máis me chama a atención é que eh o que se anunciou no pleno en varias ocasións é mm, que bueno, que lles levaba moito tempo porque iban modificar eh radicalmente o o modelo de xestión para que precisamente non houbera problemas dos que no pasado. Non? E como modelo a seguir iba a ser o da Coruña, que era manter unha estrutura cos funcionarios actuais que hai e non externalizar e, eh, o que seía a xestión ordinaria, non? sino sacar por paquetes actividades, que como fan pois, nos centros de culturais de Coruña. A miña sorpresa é que o, que o prego novo que acaba de salir pois, un ano e pico eh, máis tarde, pois, no esencial é igual, de moitas moitas modificacións coas claro. que os traballadores están eh profundamente en desacordo, no, no, é certo. pero aínda estivemos reunidos bueno. ante con eles, estamos aclarando as cousas, Bien. que o que se interesada interesadamente que bueno, a alarma. De, de esa Venimos nada. rematando porque non nos sí. queda xa Entonces, xa tempo en... noutro debate analizaremos sí. moi profundamente bueno, Remate, eh e por último, no no caso do do que sería eh, o caso de Valorizo. ¿no? Eu creo que hai servicios e servicios. Para mí este é un servicio moito máis sensible. ao final é xente sí. que cuida de maiores, lava a persoas, eh, dalle de comer... Eh, claro, entonces non poden estar cambiando as persoas todos os días, non poden pasar cousas das que se queixaron moitísimos usuarios, e eh, moitísimas momento, familias... Porque e de, intervíos de Entón, creo que un servicio está... Eu creo que a xente que non está vendo que non pode entender é eh, que haxa diñeiro E que non se atendan persoas entón, Eu creo que iso ten unha responsabilidade inicial Do Partido Popular de non contemplar no prego na súa época A eventualidade Atención. Atención. de poder ampliar Pero despois, amigo, que me sorprende É que Compostela aberta se xa moi imaginativo Nas fórmulas contractuais Para algunhas cousas Aquí se chegou a bachear con contratos de emergencia Que están reservados pues, para grandes catástrofes no? Eu vería máis justificado iso aquí Eu aquí, de verdad... non intervención e contratación. que... Bueno, en calquera caso... rematando, eh, sí. Eh, Creo que aí eh. sí que estaría justificado. Eu creo que a xente que non está vendo, que non pode entender, é eh, que a xunta poña diñeiro para atender persoas, que a xa persoa se lista de espera, e que o diñeiro non se atenda, no? por cuestións burocráticas. entonces eu creo que aí sí que é onde compensa eh, ser imaginativo entre, entre aspas, non contractualmente. Ben, pois uns minutiños breves concha vostede para responder, e eh, queda cosas, emplazada eh, a vir noutra ocasión se quere seguir con, con este algún monográfico, únicamente no xenerico. decir que desde que chegamos intentamos regularizar situacións absolutamente anómalas neste concello. Entre elas, contratación de servizos. Por exemplo, é a primeira vez que hai unha contratación do suministro de enerxía eléctrica, vale? falar de servizos que están sin contrato, bueno, algúis xa os arrastrábamos e outros teñen antecedentes. O SAF está un período de prórroga ordinario, ordinario, vale? Había unha contratación a dous anos, previsión de prórroga a dous anos. Antes estuvo cuatro anos, dous con contrato, dous de prórroga e 15 meses sin contrato e fixo esa contratación que se fixo que limitaba absolutamente a posibilidade de absorber o recoñecemento de horas que é o que dá a xunta, vale? E asigna pendentes de asignación de recurso. Nos orzamentamos en 2016 para atender a quen tiñamos na lista da garda de 2015, que xa nos pasáramos 88.000 euros do contrato previsto. Tiñamos 15 personas e orzamentamos hasta 240.000 euros a maiores para atender esas 15 personas. Non foi posible, os técnicos municipales do Servizos de Contratación e de Intervención dixeron que sacar un novo contrato, aunque fora pola vía de convenio, era fragmentación de contrato. Verdad que o entenden? O único que se nos permitiu é ampliar un 10% o montante global do contrato, que nos permitiu atender bueno, unha parte desa de lista da guarda. Eso sí, a Xunta de Galicia, sin ningún tipo de planificación, Aschudica, aschudica 36.000 horas, é dicir por valor de 600.000 euros, en maio, xuño, xuño de 2016 en plena campaña electoral. Eso non o pode asumir ningún teito de contrato. Que me dirían hoxe aquí se si eu presento un pago a valoriza por 600.000 euros, casi o 50% máis do contrato que teñen. De ninguna maneira, de ninguna maneira, nesa situación nos pon. Eso sí, a ampliación de contrato que fixemos hasta un 10% máis, permítonos que agora, unha vez liquidado o período de contrato e iniciada a prórroga, empecemos a dar altas. Vale? Ahora mismo, a día de hoxe, temos 114 persoas en lista da guarda, da garda, e prevemos dar hasta 15 altas mm, no período máis breve posible, porque ten que ser progresivo. Tamén recordar que aquí falamos de altas de persoas, que non é o mismo que de horas. As altas que damos son das que necesitan maior número de horas de atención, vale? Vale? Podríamos dar moitísimas máis altas de persoas con menos atención, pero non, vamos a atender a quen máis precisa. no máis que podemos. Que no que, cero, que podemos. Ben, no que que no temos, rematar, eh, que rematar, con que Contrato, eh. Con novo contrato non de 4 millóns de, tempo de, de euros, de 4, 4 de euros, vamos quedar a cero. Por hay eso que previmos cero, nos orzamentos. Facer unha nova licitación e pregos dadas as inseguridades e problemas que hai como de centros socioculturais que obrigou a incorporar cesión ilegal de traballadores, sete traballadores, por valor tamén de 700.000 euros, que motiva que teñamos que facer un prego riguroso é técnicamente feito no bueno, pois pues a intervención outra tamén xa contratación es con es con imos rematar que, que se nos vai o tempo concha, remate non temos tempo de entrar en debate non para denunciar concha, remate vostede que conoza donde estuveron os problemas ese ano de estar levantando reparos de 80.000 euros cada mes non tamén levades ven, imos rematar que se nos vai vai o tempo. A ver, Que gastamos o tempo sí. ou decidiron vostedes hm mmm, dedicar case todo o pues tempo na municipalización, sí, sí, así claro. que non nos dá máis tempo sí, sí, de sí, nada. Concha como este un tema que que leva sí, vostede persoalmente, eh, emprazámola a volver a outro debate quieran, para falar xa desta cuestión con máis no tempo hai unha pregunta no pleno, eh, no pleno é onde falamos, sí. invito a todo mundo que o vexa, hai unha pregunta para poñelo negro sobre o blanco que que queiran como que Eh, eh, o tempo foi senos co co municipalización que vostedes tiñan moito que que decir sobre este asunto, así que como como queda dito aquí, Concha, en un próximo debate se queremos profundizar nesta outra cuestión, pois se está vostede convidada, ou igual que que todos vostedes. Así que despedímonos graciñas aos catro por estar aquí hoxe. Eh, e graciñas a vostedes tamén por acompañarnos unha vez máis. Volvemos no seguinte debate.